Olá, meus. Boas. Por que vos andamos? Mira que pasou ontem a noite. Que parece que os canadienses están cabreados connosco polos aranceis de Trump, ou ameazas de aranceis de Trump, porque mandáronos unha fronte moi fría, con esa algo de neve. Bueno, están coa campaña de codos para arriba. Coñecedes esa campaña que, bueno, é unha cita de un xogador de hockey de lenda, Gordie Howe, que dixo iso como unha chamada para loitar. Entón, están en loita connosco, parece. Bueno, nada, de verdade é moi normal que é desilusionante de carallo, pero bueno, pasa cada ano que pensamos que xa chegou a primavera e logo pasa algo así, que hai unha nevarada. Pero a recompensa é que o luns o pronóstico é para choiva e temperaturas a 20 graus. Entón xa irá indo toda a neve. Pero de momento, bueno, hai unha lea. Contame o meu fío Noah que na cidade de Nova York hoxe que estarán a 23 graus. Non sei por que sufrimos tanto a Cobo ao norte, pero eche o que hai. Bueno, mirade por aquí. A horta. Hai unha semana estive na Cobo limpando, preparando todo. Hasta semente chícharos e espinacas. Aquí, bueno, están, pero debaixo a unha manta de neve. Aquí as espinacas e aquí as leitugas. Bueno, imos ver que pasa despois de todo. Ai, santo Deus.